One foot in front of the other. One foot in front of the other. Hoxe en Padexando visitamos a Adrián Sieiro e Sergio Vallejo, o noso C2 masculino máis de moda. Veremos a edición número 47 do descenso do Miño celebrada en Tui. Ión Carballo atreveuse co noso test. Pasaremos o día co Club Olímpico de Vigo. You know I'm back, like I never left. Another sprint, another step, another day, another breath. Been chasing dreams, but I never slept. I got a new way to... Comecei no Club Piragüismo Pollo a raíz de que ganou David Cal os xogos. E, bueno, eu empecé ali con 8 ou 9 anos. Salí a remar, bueno, iba aos veraos primeiro. Os meus comenzos no piragüismo foron cando tiña, non sei se 16, 17 anos, cando era junior de primeiro ano. Empecé no Club Piragüismo na Escola Piragüismo Cidade de Pontevedra. Estive un ano e medio, despois cambiei de club hasta que estou na actualidade. O entrenador do Cidade de Pontevedra, Miki, díxome que pola edad e todo eso, que no calla que iba a ser máis complicado chegar a despuntar. Entón, pois, a min tamén me gustaba moito a canoa, polo tema de David Cal, como competía e como remaba. E ao final dixen, bueno, pois, ao final acabou me gustando, bueno, aquí sigo de momento. Montaría con 10 anos, 10, 11 anos, non estou seguro, que foi en verán cando entrenaba Marcel. Probei un pouco a canoa con él, pero logo sí que chegou ao club Julio. Empecé a remar en canoa, remábamos así como de cachondeo, así pois por estar ali, por pasalo ben. Ao final iso, competía, gañaba nas categorías e ao final foi iso, pois indo a mellor. Acórdome perfectamente porque o primeiro día debín de volcar como 12 veces a auga, non? Entón, pois eso sempre se recorda. Montaba en canoa, pero bueno, aí caes moitas veces porque é super inestable. Porque ao remar só dun lado, pois faise máis complicado. E sempre andabas ali, a círculos. Bueno, ao final vas aí montando e colles o equilibrio. Ao principio empezas en barcos moi anchos para o tema da estabilidade, logo xa vas cambiando os pequenos, volves a caer, entón os inicios son duros, pero tamén son divertidos, por así decirlo. O máis complicado, levar o barco reto. Ainda que despois xa cando levas moito tempo, lévalo con facilidade. Remar ben o tema ser fino na auga. Iso que se fai complicado pois son os detalles de ir remando técnicamente ben. O tema da cadera, bueno, un pouco o global, no? Porque fácil a canoa non, a verdad que non é. Para triunfar neste deporte, pois fan falta moitas cousas. Penso que é sacrificio. Ter calidad, sobre todo insistir moito. Adestrar moi duro. Sen esforzo está claro que é imposible chegar onde estás. Nada máis. Sergio tiene un carácter fuerte y un carácter de un trabajador nato. Sergio es un tío con las cosas muy claras, un trabajador que le ampara todo este trabajo, le ampara en su proyecto y un chico igual que Adrián con mucha ambición. Estaba facendo as prácticas dun ciclo, pois o ano pasado quixen deixalo porque houve un momento que xa dixen eu aquí non estou entrenando moito e ao final pois entre Daniel Costa, que a verdade que é un pilar moi forte aí que me axudou a tirar para arriba, e decidimos os dous que eu viñera para Sevilla con Marcel. Entón a verdade que agora estou super contento, Marcel tamén pois me apoia moitísimo. E ao final é ir levando pois o día a día. Ao final do peor tamén veo o mellor. Montei con Adrián, ganamos o selectivo en C2. A verdade que fomos ás copas e no C2 foi moi ben. Na de Séguez, que foi a primeira copa que fomos, que damos un quinto posto con persoas
que eran todos top. E despois no 500, a verdade é que Adrián ten un punto de velocidade impresionante, eu tamén son bastante rápido, e fomos bronce, que é unha medalla que a verdade é que a primeira tela aí como mellor recordo, aínda que, bueno, o ano pasado foi moi ben, o ano pasado este ano no europeo foi bronce, entonces o mellor resultado ese sin dúbida. Meus pais fixeron un cuadro, pero xa fai tempo con as medallas cando eu era infantil, cadete ou así. Entonces a verdade é que ahora miro esas, ao final todas son importantes, o que pasa é que pois as máis importantes, os campeonatos, unhas copas do mundo, estar en medalla, pois é do mellor que hai. Este ano, cando fomos terceiro no europeo, é a mellor que hai sin dúbida. Ti gárdalas aí, é un recordo, pero tamén estás pensando, hai que ir ao mundial a por outras, a ver se hai sorte. Adrián Siero es un chico, yo lo nombraría primero inteligente, porque la inteligencia unida al esfuerzo y al objetivo que se marcan es un complemento importante. Y es un chico muy luchador, sabe bien sus objetivos. Adrián en un futuro lo veo que puede cumplir sus sueños. O peor, pois eu penso que este ano, que estive lesionado da espalda, dunhas vértebras aí da espalda, incluso pensei en deixalo. En vía que os meus compañeiros seguían adestrando, eu non podía adestrar, saía a auga como moito, facía 400 metros, por poñer un exemplo, tiña que darme a volta e subir. Cheguei a punto de coller e deixalo. E o mismo ano, o mellor momento, pois este ano, a medalla de bronce no europeo en distancia olímpica con o meu compañeiro Sergio. O peor foi que foi en noviembre e o mellor, pois agora en julio, junio, por aí, as competicións, pois a verdade que están indo bastante ben. E o do ano pasado, nas Copas do Mundo, cando fomos a Hungría, a Szeged, que quedamos terceiros no C2500, era a miña primeira medalla internacional, e a verdade que gardolle un cariño especial, porque é a primeira, non? Está ali na habitación colgada, e vai seguir ali por moitos anos, seguramente. Un referente. De momento, de todos os tempos en distancias olímpicas e medallas olímpicas do deporte español. Para min o mellor deportista, sin dúbida. A verdade é que é un compañeiro con o que vive moitos momentos, temos moi boa amistade e sin dúbida tamén pois en España é o mellor. Un gran compañeiro que penso que vamos a facer cousas grandes xuntos. Tamén un adestrador de 10. Pois un entrenador moi especial, porque como dixen antes, entrenou no club e pois agora tamén me está entrenando 10 anos máis tarde. A verdade é que non sei se recordei alguna de Shin-chan ou así, pero... Kindai Orimpiku. Watashi wa barumu ni kitai. Un soño. Pois a verdade que non... Unha obsesión. Non che sei responder, pero penso que é máis un soño que unha obsesión. É un soño, si que nunca contaba a verdade exactamente con estar aí. Sí, caprichos dome bastantes. Pero, non, a verdade é que eu como pois do que me apetece, normalmente. Gústame moito o chocolate, a verdade que é o que máis me gusta, vamos, o chocolate eu penso que é o meu maior capricho. Adrián, pois, ten a manía de que sempre baixa por un lado do pantalán. Inda que hoxe desmontábamos case sempre pola dereita, pero sempre desmontar polo lado izquierdo do pantalán.
like they used to. You're never going out of style. Saúdos, nesta ocasión desplazámonos a Tatuí para amosarlles a proba máis prestixiosa do calendario galego. Tanto é así que hai uns meses o Consello da Xunta declaraba o descenso internacional do Río Miño unha festa de interese turístico, onde se destacaba o esforzo do Club Kayak Tudense, organizador desta proba, pola promoción do piragüismo e o achegamento do deporte da piragua a toda a sociedade. Como nos últimos anos se baixa pola 8ª edición, a regata internacional compartía cartel co descenso popular do Río Miño, orientado a calquera persoa amante do deporte, sen importar demasiado a súa habilidade en riba da piragua. A convocatoria foi un auténtico éxito, máis de 800 inscritos. Daba igual a idade, todos puxeron o seu grao de area na gran festa do Miño. Celebración aderezada coa habitual romaría popular, polo que a música e os pratos típicos galegos se mesturaban coas piraguas. Tremenda ovación para comenzar un percorrido de aproximadamente 7 kilómetros con saída na ribeira de Caldelas, que levou aos piragüistas por lugares tan recoñecibles como a praia de Guillarei, a Comandancia da Mariña ou o Paseo Fluvial. A meta quedaba situada á altura das instalacións do Club Kayak Tudense. Un final feliz onde para moitos era o primeiro contacto co deporte da piragua. Despois do popular chegaba o internacional. Categorías dende cadetes a veteranos nas modalidades de K1 e K2 e C1 e C2. Ambiente lúdico antes da saída, pero tamén de concentración. Os arredor de 600 participantes eran conscientes do significado desta proba. Moitos dos mellores padexeiros que deu Galicia teñen inscrito xa o seu nome no palmarés da competición. Todo preparadísimo para a saída situada en Salvaterra. Unha saída cunha logística un tanto especial. Todos os deportistas saen dende terra, onde esperan preparados e separados por categoría e modalidade. Grazas á cámara situada no K2 local de Roberto Rodríguez e Adrián Macedo e na C1 de María de la Peña do cidade de Pontevedra, podemos ver de primeira man as incidencias que se producen nunha saída multitudinaria como esta. Máis de 14 km por diante, onde despois dos primeiros metros o aconsellable é padexar en grupo e coller un ritmo exixente pero non asfixiante. Deportistas de moito nivel, Iván Alonso e K1 que volvía a casa despois de cambiar o Tudense polo Olívico, ou o equipo senior do Vilaboa que lideraba a categoría raíña. A embarcación de Breixo Buján e Diego Castro ía a relevos coa de Brais Sánchez e Antonio Palmas, que levan por certo unha temporada moi boa. Moitas das súas actuacións xa as vimos aquí no programa Padexando. Cadencia de padexada alta na meirande parte dos participantes. Ninguén quería perder as súas opcións ás primeiras de cambio. Un dos que máis gañas tiña era Manu Garrido. Estaba na casa diante da súa xente no seu río. Moito nivel na auga que chegaba de boa parte dos clubes galegos, pero tamén de agrupacións portuguesas, como era o caso do Clube Náutico Ponte de Lima, que ten a honra de contar nas súas filas co campeón do mundo de K1 sobre 1000 e 5000 metros, Fernando Pimenta. A nota exótica puxeron a varios padexeiros procedentes de Argentina, que aproveitaron a carreira para preparar o Campeonato do Mundo de Maratón que se celebra estes días en Portugal. Na categoría K2 Senior, Palmas e Sánchez primeiros e Buján e Castro segundos.
Iván Alonso gañaba o K1 Senior, pero como deportista do Olívico. Moi apretada a loita polo bronce no Senior que finalmente ía para o K2 do Naval de Pontevedra. Outros vencedores nesta edición foron Antonio Polo en K1 e Paraje e Monteagudo en K2 veteranos. En canoa o protagonismo absoluto foi para Manu Garrido. Fue una carrera cómoda, una carrera en casa donde conocemos el río y que bueno, la salida salí bien colocado adelante ya y bueno, al final fue una buena carrera, al final sencilla. Bueno, tiene especial que corres delante de toda tu gente, está aquí todo el mundo animándote, mucha gente del pueblo que viene, se arrima hasta el río para ver la competición y al final siempre es una alegría ganar aquí. Ana Varela e Carla Pérez venceron no K2 Senior. No C2 Senior triunfo de Coello e Duarte. Vencedoras Feijóo e dos Santos no K2 Junior e Tania Fernández no K1 Senior. A verdade é que a carreira foi ben, non tiven complicacións dende o principio, entón fixen unha boa salida, puiden enganchar un bo grupo con un bo ritmo, entón a partir de aí pois ir enganchando grupos que viñan forte de atrás e a verdade que cheguei ben, sen complicacións e contenta. Despois dun nutrido grupo chegaban os deportistas que conseguiron máis aplausos do público. A prata en veteranos acadaban a Míguez e López. Case 4 minutos despois chegaba o futuro. Os primeiros cadetes foron Álvarez e Romero de Pontecesures. Sen rivais e con absoluta tranquilidade chegaron María de la Peña e Antía Otero do Cidade de Pontevedra, que tiveron o mérito engadido de gañar nunha categoría superior a que lle corresponde. Das augas do Miño pasamos aos caixóns do podio. Moitos inscribiron por primeira vez o seu nome na lista de vencedores deste descenso internacional do Miño, mentres que para outros non deixa de medrar a súa colleita de medallas nunha proba de tanta trascendencia. Un dos máis felices, Manu Garrido, recibía a medalla na mellor compañía. Por clubes, o Cidade de Pontevedra levaba a vitoria, seguido polo Naval e o Kayak Tudense. Con estas imaxes da proba despedímonos ata a próxima. Rojo. Donostia, San Sebastián. Pontevedra. Mar. Hagan McGregor. Probablemente atletismo. Escalada. Rise Against. Satellite. Un ciudadano ejemplar. Juego de Tronos. 100 días para la historia. Mortadelo y Filemón. Un buen chuletón. He leído de esos, madre mía. Hola, son Javier do Club Piragüismo Olívico e isto é Padesando. A ver, no ano 2015, un grupo de pais e de palistas de aquí de Vigo, pois por falta de sitio, de instalacións, de poder practicar este deporte, pois decidimos entre todos pois meternos nesta aventura e fundar o Club Piragüismo Olívico.
que nós pensamos desde o principio é que ti tes que levar os nenos ordenadamente. O primeiro que se fixo no club foi coller un entrenador como Miguel. O collemos a él porque é unha persona que leva moitísimos anos entrenando con rapaces. Ten un punto serio por rapaces para que marcalle unha disciplina, pero logo, bueno, tío, mirarás que en calquer regato os rapaces o queren un montón. A política que temos tanto no club como ele é a mesma. Nos empezamos con rapaces, o mellor empezar con rapaces desde os 8 anos, ten que vir a pasalo ben, disfrutar, que lle guste o que fai, o que mirachedes aí un pouco, pois que remen, que entrenen, que teñan un poquinho de disciplina, que logo se bañen, que o pasen ben, o sea, que marchen daqui, sobre todo contentos. O rapaz que lle gusta e quere seguir, pois xa tes unha idade, pois igual desde os 12 anos hasta os 14, 15 anos, onde o rapaz xa lle metes un pouquiño máis de entrenamiento, máis de disciplina, non tocan o xinasio, porque entendemos que están nunha fase de desarrollo e non é bo que lle metas xinasio rapaces. Aquí, sobre todo, o que fan é autocarga, exercicios e moita auga. Logo, xa a partir da categoría do último ano de cadete juvenil, xa empezan a tocar un pouco as pesas, xa entrenan máis días, máis horas. Por exemplo, os juveniles xa están entrenando 6 días a semana. E igual é moito para os rapaces, se pode ver como que é moito, pero se ao final marchan daqui contentos, teñen os seus amigos, consigues facer eses grupos, ao final eles están contentos con o que fan aquí. Ti para ter rapaces e para adestrar rapaces e para que aprendan ben, tens que ter unha lámina de agua que sea completamente plana. Non podes ter olas, non podes estar, por exemplo, nunha zona de playa aberta. Por qué? Porque ti metes rapaces pequenos con olas, unha que se poden asustar e outra que o barco se lles move, non teñen estabilidade no barco. Entón, o problema que temos noutras zonas de Vigo, que o mar non che deixa traballar ben co rapaces. Facemos tanto piragüismo de pista, como piragüismo en ríos, como mar. O sea, un pouco estamos metidos en todas, por decir así, as partes que ten o piragüismo. Entonces, nos entendemos que debemos estar un pouco metidos en todos para que os rapaces tamén, que a pista lles fai moi complicada, poidan estar tamén facendo outra disciplina do piragüismo que é un pouco a nivel competitivo máis amena para eles. Bueno, María empezou desde o principio, foi unha dos pilares tamén da creación do club. María viña de remar, de ir ao mar e pasalo ben e andar, sempre se lle dixo que se metera na pista, que tamén iba a andar ben. Ela xa leva 2 anos entrenando ben e a verdade que ose por ose a que máis medallas quita do club. Con Iván, cando arrancamos con todo isto, xa había algo de relación, lle contamos un poquinho o proxecto que tiñamos, sempre nos apoiou moito para tirar para diante disto. É unha boa imaxe para os rapaces que temos aquí, verse un poquinho no que fai el tamén. O sea, é un premio que non é o premio de o mellor club, o club con máis medallas, pero para nosotros casi máis importante porque creo que un poquinho se nos reconoce todo o esforzo que fixeron toda a xente que está ao redor do club para que nos miraran dentro do piragüismo galego como para darnos ese premio de ser o Club Revelación.